O PSDG acusa a Xunta de desviar 159 millóns de euros dos 418 transferidos polo Goberno Central no 2020 para reforzar a sanidade nos peores momentos da pandemia. No peor momento para a sociedade galega, no momento da pandemia, donde as urxencias estaban ateigadas, donde as listas de espera no centro de atención primaria eran enormes, donde se implanta un sistema telefónico que alonxa a ciudadanía desa cercanía ao seu médico de cabeceira, a Xunta de Galicia desviou 159 millóns de euros dos que recibeu do Estado, os 418 millóns que recibeu do Estado para reforzar o sistema sanitario galego, para reforzar os Sergas, desviou non sabemos a que fins. Os socialistas insisten en que así consta no último informe do Consello de Contas, polo que solicitarán no Parlamento que se aclare o destino real desta partida. Vamos a exixir, acabamos de facelo, de registrar varias iniciativas parlamentarias para reclamar a postura do Partido Popular de Galicia, do Bloque Nacionalista Galego, respecto á necesidade de investigar a que foron destinados esos 159 millóns de euros que o Estado asinou a Galicia dentro dos 418 e que non sabemos a que destino se adicaron. O que sí sabemos é que non se dedicaron a reforzar ni atención primaria naqueles centros que teñen colas, listas de espera para ser atendidos por seu médico de cabeceira, tampouco ás urxencias, nin tampouco a reforzar os profesionais sanitarios, nin a mellorar os seus recursos nin retribucións económicas como levan reclamando a mellora de condicións laborais no sistema galego nos últimos anos.